Beiras e do Partido Galeguista de Monforte de Lemos, sufrindo cadea na Guerra Civil e na posterior ditadura franquista e sendo tamén fundador na clandestinidade de Salio Saco do Partido Socialista Galego no ano 1963, do que poucos anos máis tarde sería secretario xeral o noso Xosé Manuel Beiras. Este Xosé Manuel Beiras que é un auténtico líder político que sabe abesullar, que sabe enxergar, sí, que sabe ler o presente e ler o futuro, que forma parte da dirección do Foro Social Mundial, que soubo ver esta marea de nos forte, que é forte, que é verdadeiramente o teórico, nada máis práctico que unha boa teoría, dicía o filósofo, que soubo ver esta realidade social e política que hoxe vivimos. Eu dicía ao comezo un encontro, referíndome a este acto, un encontro que quere ser, está sendo, aquí coas intervencións que xa se produciron, expresión material, expresión comunicante desta gran alianza que compón en Marea con unha gran constelación da fraternidade das esquerdas nacionalistas e internacionalistas, en Marea concibida como unha unidade popular de liberación social, como unha ferramenta de participación colectiva de organizacións e de persoas, de cidadáns e cidadás, un espazo en construcción un espazo de ampliación de forzas, todo o movimento das mareas municipais e locais que están a florecer por todo o país, todo este ámbito das mareas positivo, de suma e de multiplicación de vontades que supón a idea de Beiras, unha vez máis, esta mestizaxe das esquerdas